Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, benvidos unha semana máis ao Xornal Escolar. Hoxe comezamos compartindo o tempo de troula de Amencer, que durante as tardes de setembro enche as axendas dos escolares de diversión e actividades para favorecer a conciliación familiar. Estamos facendo xogos de mesa xigantes. Estamos xogando ao oca. Oca, oca, tiro porque me toca. Ahora mismo jugar a juegos de mesa. Al virus. Un juego que tienes que coger todos los órganos del cuerpo y echarlos. Y quien tenga todos, pues gana. Ella el otro año no fue, pero nosotras sí, nosotras siempre venimos. Se chama Tardes de Troula. E serve para que estemos no cole hasta as 5:30 por se os nosos pais non nos poden recoller. Xa llevo aquí 2 anos. Tatami. Tatami. A unha habitación, donde hai colchonetas. Colchonetas e eso, sí. Pois xogamos. E despois temos un rato libre, hacemos castillos. La cocina. Me gusta todo. Cocinamos y después lo comemos. Un croissant con chorizo o jamón, uno de los dos que te tocará, y queso. Y otra cosa que eran como palmeras pequeñas con chocolate, con Nutella blanca y Nutella normal. Tempo de troula é unha actividade que se fai en setembro e no mes de xuño para facilitar a conciliación familiar na rapazada, no horario de 3 a 5:30, con rapaces de infantil, de primaria. Facemos diversas actividades, incluindo cociña divertida, numerosas xincanas de xogos, teatro, actividades no tatami para favorecer a psicomotricidade da rapazada e un pouquiño así de todo. Para as familias supómoslle un gran reforzo por ese tipo de motivo da conciliación, porque moitas veces non teñen con quen deixar aos fillos ou aos familiares, supómoslle aí un gran reforzo para eles. Os nenos pásano xenial, de feito sempre soemos ter, bueno, bastantes nenos, sobre todo agora en setembro, en torno a 25, 30 nenos, sempre soen repetir, entón é unha actividade que lles gusta bastante. Triunfa a cociña, sobre todo para os máis pequechiños, porque seguramente son as primeiras veces que se achegan ao tema da cociña e dos alimentos. Para a primaria soe gustar moito as actividades do tatami, porque teñen moitas colchonetas, así materiais para xogar, para facer circuitos, e soe triunfar bastante. O Centro de Formación e Recursos viviu unha xornada moi especial cos colexios da Baixa Limia, onde puideron comprobar todos os proxectos innovadores nos que estiveron traballando os seus alumnos. ano máis chega o concurso Jóvenes y Mayores, convocado por La Región e a Fundación Dorzán, do que nos van contar as novidades e bases de participación desta edición. Llega una nueva edición del concurso Jóvenes y Mayores que organizan La Región y la Fundación Dorzán, un certamen que nacía en el año 2018 con la idea de dar tanto a jóvenes como a mayores la posibilidad de plasmar en un dibujo o redacción la relación que existe entre ellos. Y lo único que pretendemos es, precisamente con este tipo de concurso, es concienciar y sensibilizar a los niños respecto de lo bueno que es la relación con la gente mayor, con sus abuelos, y de unir estos lazos familiares. Los abuelos se sienten cuando los nietos se acercan a ellos y les hacen partícipes de sus experiencias. Yo creo que reviven. En esta séptima edición, además de los tres premios por categoría, incluye una atractiva novedad. Además de los tres premios por categoría, hay una novedad que consistirá en un sorteo entre todos los trabajos presentados, que no son ganadores, de un portátil Asus E510. Durante las seis ediciones anteriores participaron más de 3.300 alumnos de la provincia y mayores de 65 años. El objetivo este año es superar los 700 participantes. Imos agora a facer unha pausiña e logo voltamos con máis xornada escolar.